He visto que el Gobierno de Galicia trae a Buenos Aires a Luz Casal y a Bayuca. ¿Cómo puede conseguir entradas gratuitas? Respondemos. Pois sí, efectivamente vamos a ter a Bayuca e a Luz Casal en Bos Aires no mes de outubro, coincidindo co Día Nacional de España coa Hispanidade. Xa levamos entregadas moitísimas invitacións para asistir ao concerto, pero atentos, porque a partir de agora vai a cambiar a forma de poder acceder a escoitar, a vivir e a disfrutar a Bayuca e a Luz Casal. O venres día 10 ás 21 horas na Sala Group temos a Bayuca. Si queres acceder a unha invitación para ver e disfrutar deste concerto, atento ás redes sociales de Galicia Aberta e, por suposto, a web. Aí terás un enlace para poder acceder a eses convites. E tamén, como non, si te dirixes ás delegacións da Xunta de Galicia en Bos Aires e en Montevideo. O domingo 12 de outubro ás 19 horas en Bos Aires tamén temos a Luz Casal. Como tes que facer para acceder a unha entrada? Estar 2 horas antes de inicio do concerto no Centro Cultural Palacio Libertad. Na boletería, ali facilitaranche ata 2 entradas por persoa. Xa sabedes, para disfrutar da mellor música galega de nivel internacional, pero sí, profundamente galega, con Bayuca e Luz Casal. 10 e 12 de outubro, Bos Aires. Vémonos todos galegos e non galegos.